Relativo a, en fin, a falta de seriedade e a desfachatez política tanto dos gobernos centrais como autonómicos a respecto do cumplimento de algo elemental como é a construción das infraestruturas ferroviarias no noso país. A mí me parece que é absolutamente escandaloso, témolo dito máis veces, que máis unha vez a nova ministra de Fomento e, polo tanto, o Partido Popular nos diga agora, nos pida outra vez calma, tranquilidade, nos diga agora que o eixo Atlántico Coruña-Vigo non se rematará no 2012 ni no 2013, sino como mínimo a mediados do 2014. É absolutamente escandaloso. Estamos falando dunha liña que eu non teño dato exacto en este momento, pero non debe ser maior de 150 kilómetros. 150 kilómetros, e polo tanto, con un proxecto iniciado posto en marcha xa con retraso no ano 2000. No ano 2000. E polo tanto, botando ya a conta, vai a salir a 10 kilómetros por ano. Bueno, eu, de verdad, é dicir, eu non sei se a sociedade galega pode seguir calando, ¿no? O señor presidente da Xunta, si non ten nada que decir, é unha auténtica tomadura de pelo. En serio, os romanos acababan unha infraestructura deste de semellante, en fin, cos tempos aqueles bastante antes. Hombre, eu creo que non podemos seguir con esta tomadura de pelo. De logo, eu volvo a preguntar ao señor Núñez Feijóo que asinou no Pacto do Obradoiro. Pero que asinou no Pacto do Obradoiro? Porque xa falamos do retraso da famosa conexión coa meseta. Pero carai, unha línea que ni siquiera incluye Coruña e Ferrol, que a estas alturas se nos volva a decir. Bueno, e vostedes fíxense, porque claro, cando xa nos falan de mediados do 14, a este ritmo e cos compromisos de un goberno e de outro, porque pasaron de todo color, pues francamente, ¿no? E iso, hoxe non podo evitar comentalo, ¿no? Eu creo que é hora de que en serio se tomen en serio este país, de que cumplan mínimamente, jolín, con un compromiso en materia de infraestructuras, un compromiso ben pequeno, tardío, pero isto non pode seguir por esta vía, engañando a xente día sí, día tamén, e efectivamente cunha desfachatez que desde logo é inaceptable desde o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego.